O BNG de Porto do Son denunciou esta mañá a situación de precariedade e urxencia que presenta o edificio do Centro de Saúde da localidade, con constantes filtracións de auga ao seu interior, procedentes das deficiencias existentes na cuberta e nas fiestras. Filtracións a través do tellado, que se fan pingueiras, e unha delas, pois, está goteando aí frente ao servidor informático, podendo ocasionar unha avería no propio servidor e colapsando o propio centro de saúde. Na cara sur, as miñas costas, pois hai varias ventanas que meten auga, facendo charcos no chan dos habitáculos, estropeando e destragando o material sanitario. A maiores denuncian tamén o mal funcionamento da caldeira, que condiciona unha correcta atención aos pacientes e dificulta tamén as condicións de traballo do persoal do centro. Incluso na área de pediatría, pois os propios sanitarios tuveron que traer das súas casas calefactores particulares para que realmente poder desarrollar con certa dignidade o seu servicio no centro de saúde. A pesar de terllo solicitado xa en pleno en máis dunha ocasión, incluso tamén o propio persoal do centro, pedindo unha actuación a fondo no edificio, o Concello segue a día de hoxe a dar a calada por resposta, apostando toda a construción dun novo centro de saúde, un proxecto sobre o que os nacionalistas entenden que hai bastantes incertezas. Luís Soujo, o alcalde de Porto do Son, leva xa 2 anos prometendo un novo centro de saúde. Realmente, inda que se levase a cabo este proxecto, a demora iba a ser, non podría finalizarse e poñerse en funcionamento antes do ano 2029, non? Sírvenos de referencia o dato de Noia, e en este momento están licitando xa as obras e falan de rematar e poñer en funcionamento o centro de saúde para finais do 2027. Por iso nós creemos que, tendo un proxecto moito máis atrasado aínda por Porto do Son, antes do 2029 non podería ser. Ademais da denuncia pública, o BNG di recoller tamén o malestar por esta situación, non só dos usuarios, senón tamén do persoal, que a través da CIGA reclama tanto do Concello como da propia xerencia da área sanitaria de Santiago a rehabilitación integral do edificio.